Os datos do Instituto Nacional de Estatística confirman a Boiro como referente na creación de emprego. Figura entre os 10 concellos de máis de 10.000 habitantes que máis medrou a nivel laboral, cunha suba de 5 puntos. Trátase dun dato moi alentador pro equipo de goberno que dende 2019 situou a formación e inserción laboral como centro das súas políticas. Unha das prioridades que ten este goberno boirense é a creación de emprego e vimos de conocer desta semana pois un dato que nos alegra e que é o esforzo de moito traballo destos anos e o que ven a dicir é que estamos dentro dos 10 pobros de España de máis de 10.000 habitantes que máis creceu na creación de emprego. Ese é un dato moi positivo que nos fai que sigamos traballando, non? Son 3 os eixos nos que traballa o Concello para facer posible este crecemento: a ampliación de chan industrial, a creación de vivenda e o apoio á formación e ao emprendemento. Por un lado, estamos traballando na creación de espazo industrial, ca ampliación dese polígono industrial. Por outro lado, estamos traballando na creación de vivenda, cun proxecto que xa estamos en marcha e que próximamente daremos visión. E por outro lado, pois ese viveiro de empresas e ese centro de formación que temos no polígono de Espiñeira, que é un nicho de creación de emprego, e creo que esos son os 3 pilares para que Boiro ahora nos últimos anos pois pegue ese crecemento que estamos todos buscando e que pasemos dos 20.000 habitantes. Na actualidade, preto de 300 persoas desempregadas están a participar en actividades formativas e obradoiros de emprego no Centro de Formación de Espiñeira, grazas á colaboración do Concello, coa Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia. Ese centro de formación e viveiro de empresas están pasando polas oficinas máis de 300 persoas formándose ao ano. Estamos xa faturando en formación preto de 2 millóns de euros, donde temos unha inserción media dun 74%. Iso é gracias á colaboración entre o Concello de Boiro e a Xunta de Galicia e tamén a Deputación, as 3 administracións que estamos traballando para que Boiro sea un referente na creación de empleo e que este centro sea a referencia do Barbanza, non?